idea surdiu fai 25 anos, cando ainda éramos cativas, surdiu un pouco porque queríamos facer algunha actividade cultural para o pobo. Pouco a pouco foi collendo forma a idea de volver a esa fin a esa cultura galega sobre o Samaín. Cada vez foi collendo máis forza e nunca pensamos que iba a acabar tendo tanta repercusión. Creo que o boom da Noite Meiga ven un pouco tamén polo boom do Samaín, non? Por ese volver a recordar a nosa tradición cultural galega tan importante como é o Samaín, non? Ahora, dende fai uns anos para aquí, a verdade é que non podemos estar máis agradecidas tanto a xente de fora como a xente de Ribadavia, que sempre nos mimou con moitísimo cariño. Vai de ano en ano, o sea, cando pasa aproximadamente un mes dende que terminamos a Noite Meiga, facemos unha reunión de análise para ver que se pode mellorar, que fixemos mal ou, bueno, menos ben, que vamos facer para a Noite Meiga do ano seguinte.